ADN, un dos ADN presentes nos procesos tumorais é o chamado ADN 3 vías. O Centro Singular de Investigación en Química Biolóxica e Materiais Moleculares da Universidade de Santiago deseñou un sistema molecular que incide neste ADN diana e agora descubriu ademais como activalo cando conveña máis. En liña con unha nova tendencia que hai na farmacoloxía agora mesmo de desarrollar medicamentos que poden ser controlados de forma espacial e temporal. Isto quere dicir que podes activalos cando e onde queiras, de tal maneira que son máis efectivos e teñen menos efectos secundarios. Miguel Vázquez López, investigador principal do proxecto, subliña o potencial que ten esta descoberta da man de outras investigacións internacionais en marcha. Eu creo que isto será no futuro unha diana na que se podan basar novos medicamentos que podan combatir o cancro en primeira liña ou en combinación con outras terapias moi prometedoras e que se están xa implementando en oncoloxía, como son as terapias inmunolóxicas. O achado do Ficus, realizado en Galicia e por galegos, e no que tamén participa o Cimbio da Universidade de Vigo, foi portada da revista da Sociedade Americana de Química.